funcionaba esta industria. Detrás estaba las industrias Paganini, que era otro tipo de industria, conserva, pero en Sarazón. Poco a poco, bueno, esto fue una obra que fue empresa ejemplar en tiempos de Franco, vinieron incluso a copiarla gente de Inglaterra, arquitectos ingleses y alemanes, porque era era fábrica que más latas producía. Boa parte de la producción de latas fue una forma de devolver débeda do regime franquista as axudas en forma de armamento e demais que dera Alemania durante a Guerra Civil, e por tanto se enviaban as latas a los alemanes. Esta empresa funcionou hasta os finais dos 80, incluso dos 90 pode ser que ainda funcionara. As últimas baleas que chegaron aquí foron 80 e pico. Bueno, pues este complexo industrial se caracteriza porque tiña de todo, vamos, tiña desde viviendas para os traballadores, esas tres que vemos aí pareadas, son tres delas, dos encargados e demais, seguramente, viña que tiñamos falando, seguramente aí vivía o xaponés, e o xaponés que viña aquí para cortar a balea, porque o corte que lle dábamos aquí non tiñamos nin idea e non lle gustaba o xaponés, tamén chegaba aquí lo desfeito. Aparte estaban os comedores, os talleres aí detrás, donde se arreglaba a ferramenta, aquí hai unhas rampas preparadas de lado, a propia flota pues, varaba aí para reparacións. Esto é a guardería, como fonte que hai diante, era tamén un servicio para os traballadores. Existía o economato, que é o siguiente edificio a este, tamén en Perpiaño, que está coa pedra desnuda, despois deste non o vemos desde aquí. O siguiente, aquel espacio dali, perdón, que estou facendo un pouco anárquicamente a presentación, pero así como estou vendo, non estaba preparado. É un jardín botánico porque o fundador lle gustaba moito a biología e a botánica, e truxo árbores de cinco continentes. Por encima aquí hai outro volumen que é o hotel para traballadores solteiros, a diferencia de outros moitos sitios de Galicia, no Morrazo incluído, que a xente da contorna tiña que chegar a camiñar 10-12 km para vir a traballar diariamente, esta industria facilitaba aos seus traballadores un lugar onde quedarse a dormir, onde pernoctar os días que durara o traballo, porque aquí cando se pescaba non se iba nadie para casa, e cando había baleas e pasaban por aí por fora das cies, non era, bueno, que acabamos a xornada de traballo, acabamos a semana, nos vamos para casa, no, mentras hai peixe, mentras hai baleas, aquí se traballa, por lo tanto se quedaban aquí a dormir, ¿no? Para ter a man de obra disponible hasta un total de 1.100 personas, no sé si llegaron a traballar en este complexo industrial. Esta é a zona donde propiamente estaba a cadena de traballo fordista, onde as mulleres, sobre todo, casi prácticamente a totalidade das persoas que traballaban aquí dentro eran mulleres, e traballaban metendo a conserva en latas de diferentes tamaños, diferentes tipos, sobre todo sardinha. Máis para lá, pois vamos a visitar despois a baleira, que son unhas ramplas onde originalmente desnudas, ¿no? Non había unha cuberta que se instalou nos anos 80. Por aí, pois esas ramplas, aí se traían as baleas e aí se despezaban. Se despezaban principalmente non para sacar a carne, que a carne se utilizaba, se lle daba a comer a xente aquí, sobre todo os escolares nas escolas, sino para o aceite. O aceite se utilizaba pois, para a primeira revolución industrial aquí, pois a maquinaria, incluída seguramente a panificadora, que viste eso se pola mañán, funcionaba con ese tipo de aceite, funcionaba, se engraxaba con ese tipo de aceite, incluso se utilizaba nas casas para a iluminación. Eso era o máis preciado da balea a mediados do século pasado, incluso anos 60, 70. Despois, pois, pouco a pouco foi ganando valor a carne, e de feito iso vivía aquí un xaponés, que era o encargado de despezala tal e como les gustaba aos xaponeses, que eran os que eran. Máis a la vida, sobre iso algo, non? Ah, sí, unha vez que fechou, eso é a parte que lle interesaba a María, só fixen unha chapa antes de contaros o que lle interesa a ela, que isto fechou nos anos 90, xa traballaba pouca xente, e o adquiriu o dono de Frigoríficos del Morrazo, que é unha empresa de conxelados que tedes aí enfrente, esas grandes galpóns que están aí. Poucos anos despois, creo que foi no ano 2002 ou 2003, unha sociedade coparticipada pola Caixa de Aforro Local, que é Caixa Nova e Marina Atlántica, unha empresa tamén participada por xente con non pouco diñeiro, decidiuse a comprarlle os terrenos que originalmente pagaron por 3 millóns de euros, lle pagaron por 12 millóns e pico de euros, todo solar, ¿no? Primeiro compraron eses señores de aí, e posteriormente o banco local, o 50% e outra sociedade, se fixeron con todo isto. Para que? Para intentar recalificarlo e convertirlo en solo residencial, isto ahora mismo industrial todavía. A idea era construir unha mega urbanización, unha tipoloxía de asentamento, unha tipoloxía de espacio que
que cada vez máis está en boga en Galicia, igual que xa pasou antes no Mediterráneo, ¿no? Que se caracteriza por la monofuncionalidade do turismo residencial ou segunda residencia, sobre todo orientado a un público estranxeiro, que requería ese tipo de público, pois, construir un megaporto para yates, ¿no? Igual que podemos ver outros por aí máis pequenos, pois un porto para 800 amarres, para outras correspondentes 800 pequenas vivendas, entre, divididos entre apartamentos e chalés. É interesante tamén este proceso porque en todo o funcionamento do proceso de recalificación se deron cita moitísimos dos mecanismos característicos deste tipo de megaproxecto, que ao recurso un arquistar, ¿no? Ou un arquitecto famoso, en este caso Norman Foster, Sir Norman Foster, que se lle encargou un proxecto copiado de outro que hai en Málaga, en forma de palmeira, e con el desenvolveu ou truxo unha serie de infografías moi potentes, unha serie de 3Ds que se expuseron na capela do Sinal, no antigo hospital, ou na capela do hospital que está ali no centro de Cangas, e todo iso se acompañou pois unha serie de noticias da prensa legitimando o proxecto, dicindo bo que iba a ser, dicindo maravilloso que iba a ser Cangas, e se colocaba no Plan Internacional de Arquitectura gracias a este arquitecto. Se mencionaba, por exemplo, que ese arquitecto se le ha firmado máis de 50 urbanizacións semellantes a esa e non coñecemos ningún dos que estamos aquí, me parece que non coñecemos ninguna outra desas urbanizacións. Simplemente, o mecanismo que se levou a cabo foi aquel de utilizar unha serie de instrumentos e pasos ben articulados, pouco a pouco, utilizando tanto a prensa como as administracións, os políticos, vían en iso o monorraíl do Simpson, ¿no? Miraban aquí a gran oportunidade para modernizar o povo, e por outro lado, pois, o único que existía era un afán e un interese de especulación. Se queredes informarvos un pouco máis e ver de que estaban feitas as opinións, en el Skyscraper City, el foro que hai en internet, se ven moitísimas opinións e aí nos facemos eco, sobre todo da autocrítica, opinións de arquitectos e de urbanistas e de ingenieros de canales, caminos e puertos que criticaban aférrimamente a xente que defendía que non había que facer este proxecto, ¿no? Aí podemos ver aqueles anos, ademais están datados do 2005, aqueles puntos de vista, e a día de hoxe nos parecerían anacrónicos, 8 anos máis tarde, ¿no? Pois a día de hoxe, toda esa luita, agora pasamos a outra parte, esta organización, por que non se fixo? Non se fixo sobre todo porque hubo unha oposición que naceu de grupos ecologistas e asociativismo local, pero que chegado o momento se trasladou e fixo propia a Cofradía de Pescadores, que como asociación de pescadores local, porque en esa lámina de auga de 250.000 metros cuadrados que querían ocupar en esa zona de aí, de feito quedou un vestixio do que foron as máquinas traballando e a xente opoñéndose a elas, e poderemos ver incluso no chan que darán para posteridade os postes onde estaba vallado todo e a xente tirou nunha manifestación o 31 de agosto de fai 4 anos agora, no que asistiron aquí máis de 6.000 persoas, e todo eso foi foi o arranque dunha repulsa, dun rexeitamento a ese proxecto que fixo caer un alcalde incluso, fixo caer o seguinte alcaldesa, e tiveña que ver cunha defensa dos recursos autóctonos, locais, endóxenos, como lle queiramos chamar, que hai aí, ¿no? So, é unha zona de marisqueo, unha zona na que se recolle ameixa, na que se recolle sobre todo navalla, na que cría moitos tipos de peixe, e que pouco a pouco a opinión e o traballo feito por colectivos e demais conseguiu que as asociacións, as cofrarías, se opuseran a ese megaproxecto, e chegando a facer actos, non só esa mega manifestación moi grande, 6.000 persoas nun pobo de 25.000 son moitas, senón tamén pues, chegaron a conseguir un parón de todas as cofrarías das Rías Baixas, e viñeron aquí máis de 200 barcos que fixeron o perímetro do que iba a ser a lámina de auga ocupada e inutilizada a perpetuidade por ese porto deportivo. Chegou a crise avanzou, se bloqueou o proceso, e a día de hoxe está moi parado e está simplemente, creo que, un pouco latente. De mentras, é certo que non se estuvo parado, os movimentos asociativos non se quedaron aí simplemente na repulsa e rexeitamento dun proxecto, senón que hai outra parte interesante, que vades a poder ver algunhas das imaxes dunha contraproposta que foi elaborada por un conxunto de arquitectos que se chama a Oitava Illa, que elaborou un plan de usos alternativo, un plan de usos que propoñía a reutilización, a recuperación de todos estes espacios
para diferentes usos baseados en los conocimientos en la historia local. Desde a elaboración de novo, una nueva industria de conserva, puede ser conserva pues, de algas, conserva lo que sea, ¿no? De mesilón, sardiña y demás, pero también buscar innovación en ese ámbito, hasta hacer aulas de la naturaleza, recuperación de embarcaciones tradicionales, muchísimos otros usos que serían compatibles con las instalaciones que xa hay y que darían realmente aquí lo que que mentirosamente defendía el proyecto original, que era grande, un montón de puestos de trabajo y demás. Sino que ese proyecto, que no sé si tenemos alguna copia por ahí, 200 páginas y demás, sería interesante para ver de qué xeito un ejemplo más de cómo un espacio tan complejo y amplio como este podría llegar a convertirse en una oportunidad de desenvolvimiento urbano de Cangas, pero no entendido desenvolvimiento como crecimiento físico y material, ¿no? La ciudad de que pon máis cidade aquí, máis cemento, sino un crecemento, desenvolvemento en outros planos. ¿No? Ahora vamos a poder verlo, xa María xa vos conta con máis detalle a Baleira e tantos outros espacios. Sí, vamos cara a Baleira, porque ás 5 quedamos a...